A Froilán encantáballe escoitar a súa nai dicir que nacera o día do eclipse. Contaba como escureciu e o tele nos brazos o sol brillou de novo. Era a historia que escoitaba nos primeiros anos de escola, cando se enfurruñaba con algún amigo, ou non lle saían os exercicios de matemáticas. Despois, co tempo, un Froilán graúdo e simpático convertiuse nun rapaz grande e serio, ao que un par de cabezas de vantaxe lle daba certa serenidade. O gosto polo mar veulle do seu pai, mariñeiro desde toda a vida, que ansiaba para o seu fillo unha vida cómoda alonxada dos amenceres fríos da baixura. Pero non contou con ese amor que se lle colle ao mar, con esa case necesidade. O corpo de gardacostas era, porén, un mal menor, un soldo fixo, cando menos. A un Froilán adolescente o que máis lle gustaba era a adrenalina e un uniforme que lle contaran que tiña moito éxito. Siena apareceu na súa vida máis adiante, gracias a un rapaz despistado e a unha beca de prácticas. Seguramente foi un deses amores a primeira vista, aínda que Froilán o retrasou todo o que puido. Levas uns días tonto perdido, dicíalle Lorenzo vendo o despistado. Desculpa, despertou Froilán. Lorenzo estaba che dicindo que hai uns días que andas na berza. Ría soa. Espabila antes de que veña o vello, que a mala hostia que ten bótate a patadas. Sí, e despois vai ir lanado á vila, soltou un Froilán arrogante. Por certo, o meu xefe di que nos temos que ir cortando, que gastamos máis combustible nun día que o corpo en todo o mes. Dille que se enrolle, xa llo compensaremos, dicía Lorenzo. Iso é o que decides sempre, pero aínda estou esperando a que me dades algo de pasta para telo contento. É bo tío, pero ten o seu límite. Aínda me van botar pola vosa culpa, roñaba Froilán. Está ben, tranquilízate. Iremos por terra, non pasa nada. Estes días só hai dúas manifas e organízanos os da LO, así que non teremos que facer viaxes, explicou Soa. Non, o que quero dicir é que a partir de agora só se van facer cousas de emerxencia. Paso de poñer máis a cara. Só os casos de vida ou morte, entendido? Medio ameazou Froilán. Reláxate, home. Buscaremos outra maneira, relaxámonos, como te tiñamos a man, pero xa está, tranquilizou Lorenzo. Pero ti estás ben, non? Sí, sí, respondiu Froilán sen entender a que se referían. Salvounos a súa cella, que comezaba a facerse co control dos xuicios dun Froilán cada vez máis xuicioso, a entrada de Torroal. Que ben que esteades aquí, teño que ir á cidade, dillo a tua nai, dirixíndose a Lorenzo. Agora, pero que pasou? Vou contigo? Interrogaba un Lorenzo nervioso. Caiu o goberno. Apuraba Torroal a preparar unha bolsa de emerxencia. Quedei cos outros no pobo, lévasme. Froilán erguiuse, esquecendo o discurso que lle acababa de botar aos seus compañeiros. Claro, vamos, dirixíndose cara á porta. Polo camiño, explicoulle que houbera un alzamento. O primeiro goberno amarelo chegaba, por aquel entón, ao seu fin. O eclipse pasou, emocionábase un Froilán optimista. Torral mirouno cos ollos da experiencia. Sabía que se un caera había detrás outro que o empurrara para sustituílo. El tan só tiña a esperanza de que a carnicería non pillase a ningún dos seus. Pero algo se poderá facer, non? Inventaba Froilán. Este é o momento. Se, como dis, están na pugna aberta, este é o momento, non? É agora. Sería se a Garda Amarela non andivese polo medio. Teríamos que ter un exército do noso lado e entrar na cidade xa. Por desgracia para nós, o único que podemos facer é evitar que non morran máis dos que xa morreron. Explicaba Torroal desencantado. Así non se vai acabar nunca, sentenciou Froilán. Os novos tedes moita forza, pero a experiencia ensinoume que a solución non pasa por un enfrontamento aberto. A ver se conseguimos o apoio de... Parou o discurso Torroal ao ver que Froilán deixara de escoitar.